Na fin de semana lín un artigo sobre o heteropesimismo. Esa idea que vai de par co da crise da soidade masculina. Mulleres que decidimos non ter citas nin estar cada pouco iniciando cousas que o mes empeza a contestarche cada 7 días ou sí, que tes que estar non, a ver, as mulleres saben do que falo, que parece que moi ben, e cando te das conta en 3 meses resulta que che di que está fora, marchou, e dis, hostia, levábamos 3 meses véndonos, hostia, non me dixeches, joder, tal fin de semana teño un plan, e daquela, pois, decidimos non iniciar. Falaba de Angelina Jolie, falaba destes casos a Kardashian, de mulleres máis famosas, e ademais tan bonitas e competentes e todo, que deciden non facelo. E como non, no final do artigo soaba un pouco paternalista, non? E que igual esa non é a actitude, tal, a merda machista de sempre. Eu quedei pensando na propia palabra heteropesimismo. Non é pesimismo. Non é odio aos homes, non é unha negativa a. É máis heterorealismo, é o que hai. Se llevamos chamar mercado, é o que hai. No mercado hai aluguer de maquinaria, non compra, nin aluguer con dereito a compra. Non, e esa idea de falarnos a nós, mulleres que tomamos esa decisión, e poñían as declaracións de moitas destas mulleres, non é que estamos pechadas a coñecer un home. O que si estamos pechadas é a ese xogo inicial, que é agotador, e que te deixa quedar un pouco como, sí, ou a chegar a ter relacións que se alonjan meses, e de repente ter a sensación de botei un ano aquí perdido, e non signifiquei nada. Xa non é se puxeches ilusión ou non ilusión. Eu, cando teño relación cunha persoa durante un tempo, eu quero a persoa e respeto e ten algún significado para min. E iso, despois, desaparecen cun ghosting ou con cunha excusa, non realmente con algo que diste, bueno, pois mira, foi así. Eu estive aí. Eu lembro unha excusa que sabes que é unha excusa, non? Unha persoa que desde o día que me coñeceu sabía que eu era nai. E o curioso, el tamén é pai. E despois de moito tempo é que eu, mulleres con fillos, non. Vale, é daquela para que inicias nada cunha muller que ten fillos. Por non falar, aquí dá para moita análise de xa estás recoñecendo a comodidade do machismo, que ti teñas fillos, bueno, é incluso un valor. Ai, mira, que pai tan bo que ve os seus fillos de vez en cando e pásalles a pensión. É que eu teña fillos é unha carga. Xa está, sabes? Xa entendéchelo o patriarcado e encarnáchelo. Pero máis aló diso, incluso cando che pasan estas cousas, así, pois, non é pesimismo, é realismo de dicir, non sei, vou poñer un exemplo que non quero comparar os señores con animais, vale? A min gústame moito os cans, a min na que un can se chega a ulirme, eu tócolle e fálolle.
Pero hai persoas que as mordeu unha vez un can, e se o can se está achegando, apartan. Bueno, pois, Dios me perdone por comparar agora outra vez aos señores cun animal, pero as mulleres vivimos moito niso. Xa nos criamos ca advertencia de non vayas soa porque un home pode facer chalgo, non quedes cun home nun sitio que te pode violar e asasinar. A ver, é que non estou dicindo nada, joder. Persoas como a min, que fomos novas anos 90, vivimos coa televisión durante días na busca dunha moza ca que nos podíamos identificar e que se atopou morta, con signos de violencia sexual, e todo isto tamén nos marcou. Daquela, efectivamente, xa temos coidado, porque a nós xa nos mordeu un can, non todo cans, sabes? Pero isto márcate. Eu creo que esa violencia, non, televisada e todo tamén nos marcou. E chegaban os avisos, ten coidado, según o dramatismo de quen che avisara, que che vai pasar como esta que está saindo na televisión. Non quero dar nomes, pero os casos son famosísimos. E se ademais nos teus vínculos con homes viviches todo iso, non é unha cuestión de pesimismo. Dicíame a miña psicóloga unha vez, ti non podes enganar o teu cerebro e o teu sistema nervioso, que viñeu falando da neurociencia, dicíndolle que ter unha relación cun home é algo maravilloso. Inda haberá mulleres que tuveron unhas relacións que acabaron moi ben e tal. A miña primeira relación cun home foi moi boa, na adolescencia. Ese vínculo é o que me sostén moitas veces en confiar nun home. Ou sostívome. Diste, bueno, a ver, hai homes que son moi bons, que che queren, non por iso non son machistas, pero son humanos e son boas persoas e poden reflexionar tamén sobre os seus comportamentos e tal. Bueno, e hai outras mulleres que non teñen unha experiencia boa. Non poden mentirlle ao seu cerebro e ao seu sistema nervioso. E isto tamén nos leva moitas veces a iniciar relacións un pouco contidas. Sí, vou ir con coidado, vou ver o que hai. E aí cadra a eles esa nosa contención que nace do medo a que nos lastimen, vailles moi ben para estes outros vínculos evitativos. O discurso é bastante parello. O discurso é manteño a distancia porque hai que coñecerse, hai que ver como és, hai que... Todas estas dinámicas van dando no que vemos. Pois ao mellor tampouco queremos iniciar a relación desde ese sí pero non. Porque imos vendo como dá en que o sí pero non, ou non lle imos poñer nome, ou estamos ben así, ou imos fluindo, dá neso que chaman irresponsabilidade afectiva, que me parece unha forma moi amable de chamarlle ao que pasa moitas veces. E podemos ver na rede como moitas mulleres contan a súa historia. Dá en que ti levabas un ano e medio, 2 anos, e como non éramos nada, hai irresponsabilidade afectiva. E eses finais, eu pasei por aí, sabes? Como que non éramos nada. És tonto ou és tonto? Sabes? Que tiñas que ter? Un documento notarial? De que levabas aquí 2 anos ao meu carón, vindo á miña casa, contándome as túas penas, non compartindo, sabes? E daquela, pois,
precisamos, decidimos, non? Que non é que te peches, pero ten que todo comezar con outra honestidade. A última vez que eu coñecín un tipo, hai moi poucos meses, que me gustaba. Eu a él supostamente tamén. Eu fun tan honesta como eu dixenlle. Díjolle, a ver, era esta comunicación que xa escriben pouco. Son moi jajá, monosílabo, unha frase. Como che vai? Pois ben, fun á praia. Bueno, sabes, eu non gasto mínima enerxía para que me deas unha información así e que isto non dé nunha conversa e, non sei, xa podemos quedar, non? Quedamos para a semana, vémonos. Eu tiven esta honestidade, eu dixenlle, a min gustaríame moito coñecer un home para construir unha relación e compartir as cousas que xa eu fago, podelas facer con alguén. E gustasme ti. E gustaríame que o fixésemos. Pero desde un punto onde non estamos a enredar e a pasar o tempo. Non quero que me xures amor eterno, porque eu tampouco che vou xurar a ti. Pero non quero ter por aí, non? Contactos, porque se un día me aburro. Porque eu non me aburro. Non lembro agora mesmo o que lle dixen, pero foi algo así. E non me volveu escribir. Vale, pois xa está. Esa idea de non teño citas por ter. Sabes? Agora quedo con fulano, agora con mengano, teños aí. Que eu tamén xa pasei por aí, ao pouco de me divorciar, está moi ben, pero o teu ego é como, guau, é justo, eu justo. Pero a min iso non me fai proveito. E sí que me dei conta que volvémonos moi adictas a esa validación. Daquela, enganchámonos a calquera mazaroco que nos dá un pouco de atención, pero, despois está un pouco ausente, pero, a ver, nós tamén, porque, joder, estás a túa vida, pero xa a mente xa te engancha un pouco. Esas decisións, como vía eu, non, neste artigo, de agora non vou ter citas. Eu, por exemplo, fixen isto. E dixen, este ano, dixen eu, no 2023, eu este ano non quero quedar con ningún home neste plan cita. Voume dar ese prazo. E pode parecer como, desaparece o home da túa vida. Mira, o home da túa vida non existe. O home da túa vida é un home co que ti decides construir algo e el tamén. Pero tamén pensei, se aparece un home que lle gusto moito, pois ao mellor vai querer quedar comigo para coñecerme igualmente, aínda que non, sabes, eu estea así. E plantexeino como este ano vou ter unha relación formal comigo. E é un pouco as declaracións que vías, non, destas mulleres. E claro, despois pasa que a relación contigo alóngase. Ti estás te coñecendo, estás tendo unha relación contigo e comezas a namorar moito dese espazo. Non estás agobiada por se che contestan, non che contestan, non estás adaptando a axenda a un tipo que nunca adapta a súa. E que non dixo nada que non lles pasase. E lle pasa tamén ás rapazas novas. E iso dache moita paz. Porque ti sabes que se dentro dun mes, a min que me gusta o teatro, pois no Colón está tal obra e sei que quero ir, eu podo, por exemplo, coller a entrada e mira que tontería, pero o resto, a ansiedade de a ver se vou quedar sen entradas, mentras espero que, e a ansiedade de
a ver como saco o tema, a ver se decide. Porque parece que tampouco está permitido dicir, fulanito, hostia, que nos levamos vendo moitos meses, que ven isto, quero ir ao teatro. Xa non vos dixo comprar unhas entradas e dicirlle, mira, fulanito, convídote ao teatro. Porque, sí, daquela, perdes a túa espontaneidade, perdes... E cando comezas a estar contigo, e todo é máis, non sei, máis calmo, máis sosegado. E non é pesimismo. En realidade, son os auténticos autocoidados. Cando ti coidas do teu benestar emocional. E cando ti coidas do teu benestar emocional, só te vinculas con persoas que o coiden da mesma maneira. E isto pasa. E ti despois aparece alguén, sí, como dixo eu este paisano hai uns meses, non? Que ves que te atrapalla. Porque ti ao mellor dis, joder, pois eu teño gana de quedar con el. Hostia, pero de repente, se quero quedar con el en 15 días, eu véxome hoxe, sen a confianza de dicirlo, por suposto con cero certeza de que o tipo, se está libre, me vai a dicir que sí, e todo se volve, teño que ir vendo, teño que tal. E daquela, a veces ti mesma deixas morrer o conto, pero a min pareceme que o máis, para min, non? Por coherencia interna, eu teño que soltar esta honestidade, porque non quero que quedes por aí para aparecer dentro de 6 meses, porque ou dun ano ou de 3 que me ten pasado, que como vas? Quero que quede claro que eu xa teño unha vida, que a miña vida é plena, na miña vida hai persoas, eu son feliz. E gustaríame facer moitas cousas contigo, e coñecerte, e todo. Pero non porque eu estea aburrida nin necesitada, senón porque de verdade me gustaría. E quero que da túa parte haxa exactamente o mesmo. Que diste? Pois non sei. Sabes, a min dinme, é que é unha tipa moi complicada. Bueno, pois non vexo onde está a complicación. Por exemplo, no que lle dixen a este tipo. Mira, isto é o que hai. Non sei onde está a complicación. Cando un tipo, por exemplo, che día que eu fun claro desde o principio. E diste, pero onde estaba a claridade? Estamos ben así. Estamos ben así. Pasa un mes, estamos ben. Pasan 3, estamos ben. Pasa un ano, estamos ben. E despois, de repente, desaparece porque foi claro desde o principio. Onde foches claro desde o principio? En falarme todos os días, quedar comigo regularmente, non sei, aceptar os coidados e os... A veces plantexar os teus problemas e que eu dixese, pois non te preocupes, e te estea coidando, onde está a claridade? E aí tamén, isto case un consejos para a juventud, a idea de confía nos actos e non nas palabras, pode funcionar como eu non sei, os tipos usan o mesmo discurso, non? Porque eu xa o pasei moi mal en relacións, porque tal, e tumba, pero os actos son estamos ben, non? Vale, tiras para diante. E hai un momento no que os actos xa non son eses. Vale, pois síguete fiando dos actos e marcha ti. Ou podes pedir claridade. Mira, que pasa aquí? Pero a miña experiencia dime que é absurdo querer explicarlle a unha persoa que non quere ver que fai mal, querer explicarlle onde está a súa incoherencia. Igual a ve, pero encántalle vivir así. Ou igual non a ve, pero se non a quere ver, non vai ver.
E despois pasa, como a muller, que te das conta que é machismo, é así. Por exemplo, de sentir que o tipo utilizábate circunstancialmente porque non había outra que lle interesase máis nese momento, porque ao mellor a que lle interesaba non lle facía caso, é que é moi triste, joder. E isto fírete, como a persoa fírete, porque dis, hostia, daquela eu que era. E eu aí sí que cheguei a esas conclusións, dis, nunca me vi humana. Porque independentemente de que despois pasen cousas, non? E isto non avance, como unha persoa que estaba aí non pode ter ese mínimo de responsabilidade afectiva que xa non me gusta chamarlle así, que é respecto e educación cara a outra persoa. En que lugar te coloca? Porque eu estiven aí e colócame no lugar de que eu non importei, sabes? E tamén nun lugar que non che permite jardar esa experiencia como, joder, estivo moi ben, non? Porque de repente dis, bueno, non foi nada especial, porque fun eu como podía ser calquer outra. E logo está a cultura do next. Aos 2 meses liéime con aquel outra. Sabes quen che dixo, home, a ver, non me importa moito. E diste, hostia, daquela todo aquilo que parecía que era noso e que importaba, e que era especial porque era noso, non porque fose unha cousa que nunca se viu. E daba igual, porque, sabes, ca outra tamén, e ca outra, e ca outra. E iso machuca a túa autoestima. E por iso é autoprotección. Dis, eu non quero que me machuques a miña autoestima. E se a ti che val calquera, pois mira, igual aquí non é, porque eu non son calquera. Ningunha é calquera. Pero resulta que ti, señoro, vesnos a todas como se fósemos un colectivo de, non sei, é que só se me ocurren cousas moi desagradables, non? Eu, na miña vida, tampouco quero persoas para as que eu son calquera. Eu como a calquera. Porque non pode ser así. Eu vexo as miñas amigas e os meus amigos e sei que me ven como a un ser único. Se me faltas ti, iso é insustituible. Porque patiño só hai unha. E ten cousas moi especiais, non? Eu tamén vexo así as outras persoas. Pero cando a persoa te ve como unha máis, dá igual, sí? A que lle fai next e mete outra no sitio é exactamente como a ti. E iso desfai, rompe en retrospectiva, non? Ten carácter retroactivo. Rompe o anterior, porque ti despois tes unha lembranza que diste, hostia, que guai, aquel día era super especial. Hostia, pero unha vez que pasa isto ao final, dis, hostia, non era tan especial. En realidade, quizáis para min sí que o foi, pero el non, só me seguía o rollo. Eu, o tipo este en cuestión, do que falo, lembro que tempo despois de romperse isto, que ti, bueno, pues falareille, porque, joder, foi tanto tempo, non? Esta cousa absurda de amabilidade que eu creo que non tes que ter cunha persoa que non lle importas, pois dicir, bueno, pois a min ti tampouco, e xa está. Lembro que dixo un día algo así como, bueno, pero hai que, tes que entender
que a veces, cando estás con unha persoa, dis cousas por agradar. E daquela, aí, non, ti queres soster unha imaxe da persoa como alguén valioso, decente, mínimo, non? Humanamente decente e tal. E dis, hostia, pero daquela se as cousas que dicía eran por agradar, as cousas que dicía non tiñan nada que ver comigo. Tiñan que ver con que eu estivese dispoñible. Logo todo era mentira. E daquela destrúe todo, non? Pensei, non? Moitas veces, digo, é como se construíse unha casa contigo e vai poñendo e tal, pero vai poñendo por agradar. E no final, pois o tipo mételle dinamita e di a tomar polo cu. Non o entendo, pareceme doloroso, non porque perdas unha persoa que vale, porque non vale nada. Realmente, non a persoa, mellor valerá, non o sei, pero na túa vida xa non ten significado en positivo. Ti miras atrás e dis, joder, todo era mentira, tío. Tremenda obra de teatro que me marquei. E doeche por ti. Porque te sintes estafada, non? Dis, era todo unha estafa. E aí ven, por exemplo, iso que queren chamar heteropesimismo. Ti reconstrúeste ti. Sí, todo iso toca a túa autoestima e deixa un tempo da túa vida un pouco coxo, non? Faltalle algo, dis, non había cousas verdadeiras aí. E esa decisión de, a ver, eu necesito darlle sentido eu á miña vida, porque unha historia destas quítalle moito sentido á túa vida. Sí, é como unha lagoa aí, é como se eu estaba vivindo máis ou menos como é a vida, tal. Tiven un accidente, estiven en coma e soñei cousas, pero non eran verdad. Síntese bastante así. Dis, vale, pois aquel tempo, un ano e medio, 2 anos, é o que soen durar estes vínculos. Se os escoitas a xente andan a cousa aí 2, 3 anos. E dis, teño unha falta, non, de narrativa na miña vida. Pois terei que rehabilitarme. Así que non é ningún heteropesimismo. É amor propio, é construir a túa vida contigo e xa está. E pasar a vincularte non desde o pesimismo, eu creo que desde a honestidade, de dicir, eu non vou perder o tempo, porque ti te aburres e agora non te fan caso outras, ou te cansaches dunha e... Sí, non quero perder o tempo, eu non son iso. É que é misoxinia, cona. É misoxinia. É ese odio á muller máis sofisticado, no que sí que te quero por aí, pero é que eu non te recoñezo humana, nin creo que o que ti sintes sexa máis importante que a miña validación, ou eu ter sexo, ou eu, sí, coleccionar e saber que estás na chorba axenda, por se un día me dá a gana de mandarche un meme e que ti me ría la gracia. Non é heteropesimismo. Era o que viña a dicir neste vídeo tan longo.